Boas, estresadas. Esta semana no noso diccionario imos a falar dun palabra que empeza coa letra F, de falocentrismo. Sí, falocentrismo. Pero primeiro vamos a facer a definición segundo a Real Academia Galega do que eu falo, que é a representación do pene en erección como símbolo mitolóxico de fecundidade. E agora definiremos centro, que é unha persona ou cousa onde se concentra toda a atención ou interés. Entonces, falocentrismo quere dicir que o pene é o centro do noso universo. Sendo rigurosas, é un sistema de relacións de poder que promoven que o falo é o elemento central de organización da nosa sociedade. É dicir, pensábamos que a Terra xiraba en torno ao Sol e vai ser que xire en torno ao pene, e nos tan tontas. Isto xa dicía Freud, que cría que o centro e a orixe de todos os problemas psicolóxicas e sexuales era o falo. Si o pene o protagonista sexual, as mulleres ou persoas con vulva, tedes unha envidia e un complejo de castración que flipas. Si que era sabio este home, para favor. De feito, xa daquela Freud vía co seu telescopio os eclipses de pene que se daban a diario en el firmamento. A palabra falocentrismo naceu no século XX para criticar o coñecemento que se estaba facendo alrededor desta ideoloxía. Porque non pode ser que un membro sexual marque quen ten poder e quen non. E iso estámolo pagando na actualidade, posto que a sexualidade de homes e persoas con pene se centra fundamentalmente en donde no pene, efectivamente. Por lo tanto, todo que non sexan felacións ou como lle chamamos nós, os metesacas, os homes e as persoas con pene non o van a considerar relación sexual, mentres que as mulleres e as persoas con vulva teñen un amplo abano de sexualidade que nós non temos. E se vos digo que o punto G o temos no cu, xa flipamos en colores. Bueno, vémonos para a semana que ven, esperamos que vos gustase o vídeo e que aprenderades moito.